Poñemos un cuadro, vemos que os cuadros sempre están distribuídos desta forma, a parte de arriba teñen mel, vemos que aquí esta mel xa está madura, está operculada, está tapada con cera, iso quere decir que xa perdeu a humidade necesaria para ser mel. Esta, que está aberta, pois ainda é néctar, ainda non perdeu a humidade necesaria para ser mel. Logo suele haber uns alveolos con pole, que son estos que está pole ensilado, laranxiña, e despois temos a cría, vale? A cría, primeiro pon a reina, que a reina é a nai de todas as abellas, pon o huevo son 3 días, logo eclosiona, saen as larvas son alimentadas polas obreiras nodrizas, e aos cabo dos 6 días esas larvas pois, se transforman en pupa, fan a metamorfosis, e nese ciclo é cando están, digamos, tapadas, mentre se transforman en abellas adultas. Despois, unha vez que maduran, pois xa saen, e primeiro van cambiando, hasta as funcións de cada abella van en función da súa idade. As primeiras abellas, os primeiros días, son nodrizas, limpiadoras, cereiras, e xa ao final de todo o ciclo, cando son máis adultas, son as que pecorean, son as que van ás flores a buscar alimento.